vacunación foi fantástica, prácticamente non me enterei. O primeiro que quero é felicitar a todo o personal do Servicio Sanitario por o ben que están facendo as cousas, darlle as gracias a Natalia, que foi a enfermeira que me vacunou e que o fixo dunha maneira perfecta. Animar tamén a toda a sociedade que, na medida que os vayan chamando, acudan todos a vacunar. Creo que desta pandemia só podemos salir si todos xuntos acatamos as normas dos sanitarios, mantemos as distancias, lavamos as mans e acudamos a vacunarnos cada vez que nos chamen. Tamén é moi importante acudir aos cribados para poder detectar ca maior rapidez posible algún posible brote, e a verdade é que no personal eu hoxe me sinto moi satisfeita por ter xa a dosis da vacuna AstraZeneca que me correspondía no grupo de edade.